ten un único punto na súa orde do día, que é o nomeamento, se procede, de fillos predilectos do Consello de Rianxo, o tocamento deste nomeamento a Maruxa Miquens e a Xosé Romero, os gaiteiros, os Rosales de Asados. O regulamento especial de honras e distincións do Consello de Rianxo, publicado no Boletín Oficial da Provincia, con dato do 13 de xuño de 1995, establece no seu artigo 6 que o Pleno da Corporación poderá conferir os nomeamentos, entre outros, de fillos predilectos. Os nomeamentos témense os méritos, cualidades e circunstancias que concorran nos galardoados. Os nomeamentos de membros honorarios da Corporación non otorgan en ningún caso facultades para intervir no goberno ou na administración da Corporación, pero o alcalde titular ou o Consello poderán encomendarles funcións representativas. O 9 de xaneiro de 2024, o Grupo Municipal do BNG presentou unha moción na que se propón ao Pleno da Corporación o nomeamento de Xosé Romero e Maruxa Miquens como fillos predilectos do Consello de Rianxo. O 22 de xaneiro de 2024, Xusto Xosé Ordóñez Fiqueira presentou un escrito en nome da Asociación de Gaiteiros de Galicia, no que se suman ao Pleno do Consello de Rianxo para nomear a Maruxa Miquens e a Xosé Romero fillos predilectos do Consello de Rianxo. Con data do 12 de febreiro de 2024, Sarela Betanzos, en nome do Grupo Municipal do BNG, achegou un documento asinado por Xosé Comoxo e Xesús Santos de apoio ao dito nomeamento. O Pleno da Corporación, con data de 29 de febreiro de 2024, aprobou por unanimidade dos membros presentes requerir ao alcalde presidente do Consello de Rianxo para proceder á incoación do expediente de nomeamento dos fillos predilectos antes referidos. Por resolución do 4 de abril de 2024, acordouse incoar o dito expediente de nomeamento. A tenor das actuacións realizadas, en orde a precisar os méritos ou deméritos dos antes referidos, os Rosales de Asados, en tanto candidatos a ser nomeados fillos predilectos de Rianxo, pola súa labor no eido da música tradicional, obtivéronse 29 ditames escritos de expertos, é dicir, coñecedores relevantes da cultura rianxeira en xeral, da cultura musical xeral e tradicional rianxeira, máis especificamente, e da cultura musical tradicional galega, que foron explícitamente interpelados para a realización do expediente correspondente. Todas as consideracións recibidas foron non só favorables á concesión do mencionado nomeamento, senón que na inmensa maioría resultaron especialmente elogiosas, insistindo a maior parte delas no compromiso dos Rosales coa dignificación do labor dos músicos tradicionais e da propia cultura musical tradicional, no cuidado da execución técnica e artística nas súas actuacións, na innovación creativa e musical, pero tamén, e non menos importante, social, a partir do respeto á tradición, na transmisión desa cultura e sensibilidade a novas xeracións, tamén dando orixe a unha estirpe nova de gaiteiros que ten por meritorio continuador ao gaiteiro e docente Pepe Romero, elevando, en todo caso e momento, o nome de Asados e de Rianxo como orgullo explícito non só por toda a xeografía física das súas actuacións, senón por aquela outra simbólica a donde chega e chegará a súa fama. Estamos a falar, pois, dunha agrupación con importancia que, en palabras do rianxeiro e académico da Real Academia Galega, Xosé Luís Axeitos, non radica tanto nas súas memorables actuacións e presenza en eventos como a súa capacidade para conservar e transmitirnos a nosa mellor tradición. Foron os Rosales e outras moitas agrupacións, destacadas mesmo polos propios veciños, o fío conductor que nos comunicaron coas voces auténticas do pasado e nos proporcionaron determinadas notas distintivas que nos caracterizan como nación. No mesmo sentido se expresa o escritor e investigador rianxeiro Xosé Ramón Brea Rey, que ensinala que nuns tempos nos que a ditadura esmagou a nosa cultura autóctona e nos que ser gaiteiro era unha baixeza e motivo de vergonza, eles souberon elevar a música da gaita á consideración e respeto popular. Os historiadores locais, Xosé Comoxo e Xesús Santos, materializan a importancia dos Rosales nos principios de vocación que levou a Xosé Romero a dedicar toda a súa vida de forma tenaz e perfeccionista á gaita e ao seu mundo, innovación, insistindo na calidade dos instrumentos e na execución, e que propiciou un antes e un despois na evolución da música tradicional galega, e igualdade, apostando por a incorporación de Maruxa ao grupo, o que supuxo non só abrir a porta á normalización da muller na música tradicional, senón unha nova perspectiva, tamén innovadora, da propia execución artística. Tanto é así que, como sinala o investigador músico rianxeiro Xosé Luís Ortigo Orcais,
Representando tamén a Irmandade da Música Galega, os rosales líganse ao mellor da tradición, os gaiteiros de Soutelo ou os posteriores compañeiros, e con os seus contemporáneos, Ricardo Portela ou Enrique Otero, para se tornar un elo necesario para comprender a proposta de figuras do noso tempo como Villadoiro ou Carlos Núñez. Afonda, ademais, este experto indicando que os seus discos Lembrando e de Poliada en San Pedro de Vilas, que xunto con Fol de Feitizo do ano 2011 forman a súa discografía. Son un monumento a Rianxo, con numerosas referencias nos nomes das pezas á toponima local, espazo natural das innumerables alboradas que o grupo protagonizou. Calidade artística e importancia genealóxica que tamén destacan músicos rianxeiros de ámbitos tan aparentemente afastados da música tradicional como o jazz, entre eles Roberto Somoza, Alfredo Susavila ou José Niño, que cadran, por exemplo, en remarcar o importante labor para a cultura musical local e musical tradicional galega. Tamén da música clásica, no mesmo sentido se expresan Roberto Bolaño, Uxío Bolaño e Adrián País, músicos profesionais e docentes de distintos conservatorios, e tamén outros da música de banda, como Rafael Collazo, director da Escola de Música de Rianxo, que incide no singular valor de Xosé e Maruxa, que, segundo di, dedicaron a súa vida á música tradicional galega e foron guía e inspiración para moitas xeracións de músicos, e a súa influencia esténdese máis aló das nosas fronteiras. O escritor rianxeiro e o profesor Xosé Ricardo Losada acentúa unha vertente significativa para valorar o impacto de Xosé Romero e Maruxa Miquens no noso Consello, cando sinala que non hai ninguna dúbida de que, a través do alto nivel que acadaron na música tradicional galega, tanto de composición como de interpretación, como de transmisión ás futuras xeracións, conseguiron converterse nun grupo que os propios expertos cualifican de mito. Nesa transmisión, as novas xeracións atopas un valor comunitario no que inciden a maioría dos ditames, pero que atopa realce significativo nas entidades locais dedicadas á música e ao baile tradicional. Así, Alejandra Conde, en representación da Asociación Cultural Foco Pasco, destaca o labor transmisor e compositivo sen esquecer a función sociocultural que contribuía aos espazos de lecer acompañando aos bailes da nosa vida. Pola súa banda, Estefanía Ordóñez, da Asociación de Música e Baile Tradicional Vai de Roda, incide no labor educativo e coadxuvante na formación de novas agrupacións de Xosé Romero, quen creou un estilo propio cuxa técnica, ainda a día de hoxe, e despois do seu pasamento, segue sendo imitado e admirado, visión que cadra e se completa coa contribución do grupo Silva Redonda, que o cualifica de mestre de mestres. A voz dos seus alumnos, herdeiros do saber facer e do recurroso, pero tamén innovador, compromiso coa tradición e simplificados na agrupación Río de Anxo, insiste mesmo nunha declaración de intencións. Maruxa e Xosé recórdanos aquel tempo en que non precisábamos case nada para ser felices, sin darnos conta de que tiñamos case todo. A día de hoxe, ademais de interpretar composicións dos Rosales, pasémoslo sempre con esa esencia que nos inculcaron, recoñecida pola xente, que sempre nos identifica ao nos escoitar tocar e cantar co xeito dos nosos mestres, os Rosales. Non por casualidade, o nome do grupo ven dunha das súas composicións, Río de Anxo. Maruxa e Xosé representan unha parte importante das nosas vidas como alumnos e alumnas de primeira e segunda xeración, e debemos valorar o seu papel nunha sociedade que parece que non esquece o tradicional, pero que nós creemos que se esquece das nosas tradicións. As declaracións de músicos, investigadores e editores prominentes non rianxeiros seguen a mesma liña tributaria e fabadora que aqueles outros locais, o que amosa a importante pegada dos Rosales no eido da música tradicional galega. Así, cando Milladoiro explicita rotunda e claramente que non atopa motivo algún para opoñerse a que se otorgue aos gaiteiros Rosales o título de fillos predilectos do Consello de Rianxo, parece estar significando un laconismo atronador que tal recoñecemento é tan obvio que non precisa declaración alguna en énfase. Xosé Manuel Buriño, afamado gaiteiro a nivel internacional, recoñece pola súa banda a herdanza dos Rosales, pois Xosé e Maruxa deixan unha fonda pegada na música do país, tanto pola recuperación de melodías tradicionais como pola investigación e composición de novas pezas, que xa forman parte da biblioteca musical galega. A precisión na que cadra tamén o gaiteiro constructor de gaitas Pablo Carpintero, ao sinalar que Xosé e Maruxa foron e son músicos de excepcional calidade e alicerces fundamentais na transmisión dun coñecemento musical secular.
pola grande relevancia que para a nosa tradición musical tiveron e teñen. A precisión que ven refrendada pola contribución de Susana Seivane, tamén gaiteira internacional de sobranseira linaxe, que avala o mérito dos Rosales por ser mestres de mestres na música tradicional galega, polo seu legado musical e por ter sido ambos grandes embaixadores da nosa cultura. Destaca, por outra banda, o editor Pablo Quintana, no tocante ao recoroso compromiso artístico dos Rosales. Di que sempre deixaron a súa pegada, o seu selo de calidade á hora de escoller o repertorio e na exquisita preocupación pola afinación e interpretación, particular no que tamén cadra Rodrigo Romaní, músico, compositor e director do Art Fest de Noia, docente e exfundador de Milladoiro, ao sinalar que neles coincidían características como a precisión na afinación dos instrumentos, a serenidade na interpretación, o respeto pola tradición artística, a riqueza nas composicións novas e a contribución singular do empregado da voz. O respeto á tradición é, a partir dela, as ansias de innovación, remarcadas xa por algúns expertos locais e non locais, son tamén características relevantes dos Rosales, que significaron Álvaro e Xosé Manuel Seivane, do Obradoiro de Gaitas Seivane, o gaiteiro divulgador e docente Suso Bahamontes, director da Aula Permanente de Música Tradicional Galega da Universidade de Vigo, que exemplifica esa meritoria construción de singular ao sinalar que a Camposa, para min, xunto coa Muñeira e Chantada, son dúas das melodías de referencia neste país, se do xénero da Muñeira falamos. En definitiva, un compromiso irrenunciable coa calidade e a innovación artística, que, como sinala Xurxo Souto, implicou, por exemplo, o avance no eido da armonía, sendo os Rosales un dos primeiros grupos que integrou gaitas en diferentes tonalidades nas súas obras. Unha reflexión presente en prácticamente todos os expertos consultados e que merece unha mención especial é a figura de Maruxa e o seu impacto. Será o músico, editor e catedrático Javier Curado dos primeiros investigadores e estudosos en tratar a súa significación, cando sendo director de Etnofol, revista de etnomusicoloxía, promoverá a publicación dun artigo que afondaba sobre o xeito de tocar de Maruxa e as circunstancias polas que os Rosales incorporaron unha muller na súa formación, algo inusual nos cuartetos de gaiteiros da época. Tamén Suso Souto resalta esa presenza femenina no grupo, cualificando a Maruxa de artista revolucionaria, alén da súa abelencia co bombo. Compre destacar tamén a súa condición de gran cantante. Con ela, a voz femenina convertouse por primeira vez nun instrumento protagonista nun grupo de gaiteiros. Calidade artística que leva a Antón Raposo, dos Melidaos, a sinalar que, coa súa excelsa calidade, conseguiu sobresaír sobre eses homes, dándolle aos Rosales un aire totalmente innovador, demostrando diante daquela sociedade retrógrada que era, que non só de facelos, senón, ademais, de facelo con total solvencia e dignidade, ocupando un papel protagonista, usando a súa voz non só para cantar, senón para presentar as pezas, o cal non era algo habitual naqueles tempos. Sen embargo, posiblemente sexa María Josefa Fernández, biógrafa do grupo, que a mellor sintetice o esforzo detrás daquela innovación. Non pensemos que para Maruxa foi fácil conciliar a vida profesional musical con 4 fillos, o cuidado da casa, a preparación cotidiana do vestuario do grupo e outras tarefas asignadas de por sí. Nin tampouco a profesión escollida, uns anos no que o constante xuízo social derrubaba calquera expectativa das mulleres no que respecta ao desenvolvemento profesional fora da casa e ainda máis se a profesión era a interprete dun cuarteto de música tradicional. Cabe aludir unha última característica exposta por non poucos expertos e de non menor consideración que fai referencia á reivindicación no bombo, nas presentacións, na publicidade, na charla informal e sempre en galego, da súa procedencia que justifica e explica que os Rosales e Rianxo sexan, cando menos, no mundo da música tradicional e da cultura galega, denotativos inseparables. Cadran neste particular as apreciacións de Xesús Santos e Xosé Comoxo ao caracterizar a Xosé Romero como o mellor embaixador de Rianxo polos escenarios de Galicia. O investigador local Antonio Calvo tamén insiste en que o grupo levou o nome de Rianxo por Galicia, de España e Europa. Igualmente coincide o docente e director da Escola de Música de Rianxo, Rafael Collaso, que cualifica a Xosé Romero de un verdadeiro embaixador de Rianxo. O escritor Xosé Ricardo Losada, que apunta que o grupo Rosales axudou a expandir o nome de Rianxo por toda Galicia, por toda España e por toda a emigración galega,
ademais de axudar a configurar o patrimonio inmaterial da nosa vida. Unha presidencia remarcada por Antonio Raposo, dos Milidados, da que sempre facían gala os Rosales, sinalando que levaron polo mundo o nome dos Rosales, unido a Asados e unido a Rianxo, lugar e consello do que eles sempre falaban con fachenda, amasando o seu orgullo de pertenza a ese lugar. Finalmente, pois, non queda máis que insistir en que todos os ditames presentados fundamentan de forma clara e mesmo fososa como, a modo de exemplo, as anteriores citas exemplifican os sobrados medios de Maruxa e de Xosé Romero para ser acreedores do recoñecemento que se propón, fundamentación que baixo o lema artístico e vital de Xosé Romero, afinación, tempero e espírito de Galicia, debe ter como última referencia, a modo de alboroque do ramo, as palabras de Xosús Santos no acto de presentación daquel seu primeiro disco, lembrando, no ano 1981. Dicía, os Rosales de Asados son feitoría e imaxe da interpretación dunha gaita cósmica que ten o soporte na boca da ría, o punteiro na vacuada do Treito, o fol no Castro Barbudo e o roncón no Monte da Pena, frenques e aderezos bordados no tear do Barranco. Por tanto, despois das correspondentes actuacións e atendendo a fundamentación exposta, cabe propoñer ao Pleno da Corporación o nomeamento de Maruxa Miquéns e Xosé Romero a título póstumo como gaiteiros Rosales, como fillos predilectos de Rianxo. O artigo 12º do Regulamento Especial de Honras e Distincións do Consello de Rianxo, publicado, como dicía antes, o 13 de xuño de 1995, establece que a aprobación do nomeamento de fillos predilectos precisa do voto favorable das 2/3 partes do número de feito, en todo caso, da maioría absoluta legal de membros da corporación. Abrimos un turno de intervención dos grupos e a continuación intervirá tamén Xesús Santos. Pasamos a primeira intervención e damos despois a primeiro do Partido Popular. Muchas gracias, alcalde, muchas gracias a todos os presentes. El Partido Popular de Rianxo celebra o reconhecemento e nomeamento de fillos predilectos do Concello de Rianxo a órbita eclíptica Miguéns Lustres, Maruxa Miguéns e Xosé Romero a título póstumo os gaiteiros os Rosales de Asados, polo seu labor no eido da música tradicional, unha distinción que subliña a súa longa trayectoria e o seu destacado papel na vida cultural do municipio. Os Rosales de Asados son unha referencia indiscutible na música tradicional galega. A súa contribución vai máis aló das actuacións. Durante décadas dedicaronse a preservar, enriquecer e transmitir o patrimonio musical galego, incorporando innovacións que marcaron un antes e un despois no panorama tradicional. A figura de Xosé Romero e o carácter pioneiro de Maruxa Miguéns, primeira muller nun cuarteto de gaiteiros da súa época, representan un exemplo de compromiso, talento e apertura artística. A súa discografía, profundamente ligada a Rianxo, e o seu labor formativo influíron en múltiples xeracións de músicos, cualidade pola cal serán recoñecidos como auténticos mestres de mestres. Ademais, coa súa actividade levaron sempre o nome de Asados e Rianxo por toda Galicia, España, Europa e a diáspora. Para os membros do Partido Popular que formamos parte desta corporación, é unha enorme satisfacción que Maruxa Miguéns e Xosé Romero, gaiteiros dos Rosales, reciban este reconhecemento. Representan o mellor da nosa tradición musical e son un orgullo para toda a vila. O seu legado artístico e humano forman parte da identidade de Rianxo e das vivencias de varias xeracións. Este nomeamento de fillos predilectos do Concello de Rianxo é, sen dúbida, máis que merecido. Así mesmo, dende o Grupo Partido Popular, reiteramos a nosa máis sincera noraboa a todos os membros que forman e formaron parte desa agrupación, os Rosales, xunto coas súas familias, agradecendo a súa contribución á cultura e memoria colectiva do noso Concello. Parabéns. Bo día a todos e a todas. Dende o Grupo Municipal Socialista de Rianxo queremos ter unhas palabras especiais
para este gran día. Hoxe é un gran día, un día deses que deixará pegada pola importancia que teñen a quenes homenaxeamos, pois falar dos Rosales é falar de moito máis que un grupo de gaiteiros. Nomear a Rosales é falar de historia, de cultura, de música, de talento, de valentía, de moito traballo e esforzo e de orgullo da nosa terra. A súa paixón e dedicación pola música foron, son e serán unha fonte de inspiración para moitos e moitas. Levaron a esencia de Galicia a moitas partes do mundo, o que lles permitiu aos galegos e galegas que estaban lonxe da súa terra sentir máis preto as súas raíces. Tocaron e cantaron ao largo e ancho de Galicia, conectando a xente coa súa esencia e facéndolle sentir orgullosos e orgullosas da súa identidade. O seu traballo é un exemplo a seguir para as novas xeracións e un legado que, sen dúbida, perdurará no tempo. Gustaríame sinalar a valentía de crítica Brita Maruxa, que sen pensalo, puxo o bombo, visteu a súa roupa de gaiteira e non dubidou en acompañar a Xosé e ao resto do grupo para que a música continuase. Xesto que, naquele empezar do grupo alá polos anos 50, nos que o papel das mulleres na sociedade estaba moi limitado, especialmente no ámbito musical, rompeu estereotipos e marcou, ben seguro, un camiño a seguir para moitas mulleres. Pero a que me gustaría destacar neste papel é a Xosé. Como decíamos, naquel tempo que un home permitise que a súa muller o acompañase e se unira ao grupo e desenrolar o seu talento musical foi un xesto transgresor, visionario e progresista. Non só reflexe a súa personalidade aberta, senón tamén un xesto de respeto e admiración pola capacidade e o talento da súa muller. Esta decisión de Xosé de apoiar a Maruxa foi un paso importante para a loita pola igualdade de xénero na música tradicional galega e sentou un precedente para as futuras xeracións de mulleres musicais. Nomear a Xosé, o gaiteiro das Ados, é estar a escoitar de fondo o son dunha gaita, ese instrumento para o que vivía, respiraba, soñaba, un instrumento para o cal a vida lle concedeu un talento innato e para o que non admitía máis que a perfección continua, como bo virtuoso. Ben seguro que alá onde este, a gaita será o seu nacido talento. Moitas gracias, os Rosales das Ados, por todo o que fixestes e seguides facendo pola cultura e música galega, pois a través do seu son e das súas letras levan a nosa historia, folclore e tradición a través dos tempos. Como decía Castelao, a música galega é a voz da terra e o suspiro da alma popular. Non queremos terminar sen agradecer o traballo e o esforzo de todas as persoas que fixeron posible que este día chegase. En especial queremos nomear a Xusto Ordóñez, Tito, o Luceiro, por o seu traballo sobre a voz. Aquí tamén diante de todos ustedes, en diante do pleno. A ver se non termino o papel. Pero, bons días. Isto é un ato aos gaiteiros, evidentemente, isto é clarísimo. Hai gaiteiros, hai festa, hai alegría, hai foliada. Vivan os gaiteiros rasados! Viva! Viva! Que non
alegrando a ribeira nesta mañá feiticeira. Que menos. A ver, agora vamos a poñer en plan institucional. Bos días, señor alcalde presidente do Concello de Rianxo, Corporación Municipal, a todos os grupos da Corporación Municipal, naturalmente a familia, a patroa, a Maruxa, que temos tempo a falar dela bastante con razón e con moito mérito. Eu levo anos xa tratando con eles, evidentemente. Nací na mesma aldea que Xosé, nas Sabelos, e ao mesmo tempo que eu empezaba no Teatro Eiriños, estou falando da mediados dos anos 50, empezaba ele xa a resurdir xa como gaiteiro, xa a vestirse de gaiteiro, xa a ter certa carácter e importancia. Agora, supoño, Maruxa, que nos está mirando a toda esta xente, direi, ei, cuidadiño, afinación, tempero, espírito de Galicia. O grupo de gaitas, os Rosales de Asados, foron, xa se dixo aquí, e vamos a repetilo porque xa houve voces autorizadas por boca do señor alcalde que a recordar foron os mellores embaixadores de Rianxo polos povos, vilas e capitais de Galicia e tamén de outras comunidades e incluso do estranxeiro. José Romero, que naceu no 1930, levamos a mí 6 anos e morreu en Paicato no 21, xunto coa súa compañera Maruxa Miguens, compartiron durante máis de 70 anos palco cos mellores gaiteiros nacionais e participaron nos festivais máis relevantes de Galicia. De aí a justificación do Concello de Rianxo denomeados fillos predilectos desta vida. Tempo que nós celebramos enormemente. Teño que dicir tamén, xa se dito aquí antes, por boca do alcalde, de que Xosé Comoxo, que creo que non chegou aínda, estar en camiño, pero tamén foi o que me axudou a relatar esta loa, esta laudatio. Eu citaría unhas cuantas características que non se atopa que é difícil que se atope noutro gaiteiro, noutro grupo. Ou hai que xuntar moito grupos, e ten esta característica, este outro, todos se aportan. Pero eu, na figura de Xosé, unha vocación increíble, unha identidade, un innovador, creativo, autodidacta, unha característica ademais de bo comunicador e transmisor. E despois ven unha parte importante que é o conxunto familiar, que Maruxa, me corrixa se me equivoco en algo, ela chegou de casualidade, por un azar, por un imprevisto. E a partir de aí, dicía José, coño, que veña do bombo, o cante, o fai, lástima que non fora un home. Engañado estaba. A muller, ela era a que necesitaba naquele momento. Ela. Tenme contado eles que a veces xuntábase polo verán 2 ou 3 salí de distintos lugares, de distintos sitios, a preguntar onde ese aquí había a casa do gaiteiro con señorita, unha señorita, e unha señorita tamén. Por eso digo, o de Maruxa foi un prodigio. Eu, se dice, tenaz, disciplinado, perfeccionista, vou a pedir o permiso tamén de Maruxa, coller a voz de Xosé, que a mellor o conte eu. Vai a falar el por boca miña. Di José, a gaita é unha parte da miña vida, un órgano máis do corpo, unha prolongación, tocando e aprendendo cada día máis, eu vivo. E co nome dos Rosales
traspasamos fronteiras, non só de Galicia, que estivemos nos mellores festivales, senón en capitales como Madrid, Barcelona, Sevilla, Lisboa e Bruselas. Ali quedou o Pepe, ou digo, Mario moito tempo indo en Bruselas, porto bebendo de todo, porque nós tiñamos unha vida paralela casi, de todo, e vos formaste parte do teatro, Airiños, San Xosé, de solteiro na década dos 50, depois te incorporaste directamente. Bueno, a identificación. Xosé Romero estuvo identificado coa gaita desde sempre. E de tal modo foi así que non se pode saber onde empeza un e onde acaba o outro. Os dous formou un conxunto homoxéneo que se complementan e se ama de por vida. Desde aquelas gaitolas de cana que facía el, que acababa cas vixijas dos porcos cando se mataba na matanza do porco, pedía outra cabrada unha vixija, para fazer porque rompía e enseguida, claro, facía unha gaitola ele, todo da aldea, esta para José, era onde ali, sí. E bien, a gaita é mimosa. A gaita dánselle bicos, acaríciase, abrázala, ela suspira emocionada. En unha destas un día do truque de Maruda, Carla Romero, e vou a cerrar. Innovador. Outro dos méritos de Xosé e o de Maruxa foi o seu talante innovador, que propiciou un antes e un depois na evolución da música tradicional galega, que é a tu tía aí. Tampouco sei, dixía José, ou se vai a falar José, tampouco sei, porque os gaiteiros daquele tempo, coño, só se limitaban a tocar jotas e muiñeiras. Así non pode ser, bailar toda a noite, non pode bailar toda a noite así, acaba reventado. Eu tocaba de todo, na época das bandas, da música tocaba como a eles, botaballe valses, botaballe rumba, pasodobles, tiña un repertorio moi amplio, e ademais feito por mí. Antes nas festas non había que cantar, nas orquestas só había un micro, e de galego nada, nada. Os únicos que cantaban nas festas en galego éramos nós. Creativo. Pese, a pesar de ser unha autoridade integral, foi moi decidido, Xosé. Tanto en interpretación como en creación. Son numerosas as pezas que compuxo, algunas con extraordinaria difusión, como a xa citada aquí, a Camposa. A Camposa. Que gaiteiro non sabe tocar, non coñece a Camposa? Creo que non hai ningún. E deixou editados, eu recordo o primeiro disco, que foi unha obra de arte de Pepe, vamos moitas xuntanzas, era o primeiro disco que se facía no ano 1981, con Moxo fixo ali unha obra de arte todo a man, feito a man, a carpeta aquela, un verso que lle puxen eu, foi unha novidade, un atrevimento noso, un éxito. Depois veo, máis tarde xa, de Curiadan sempre do de Vilas, e depois por último un CD que fixo un neto vosso. Bueno, pois dicía José, as melodías nacen no cerebro, pero así depois hai que arranxar voces, os ritmos, a composición que fixen contanse por centos, moitas perderonse. Así naceron xotas, polcas, rumbas, boleros, pero moitas perderonse por non ser capaz de escribirlas, porque me acordaban de noite e estaba sempre matinando. E outro día, claro, íbanselle cousas, detalles, e para que pasa. Iba a correr enseguida a de Bandín, con Xosé Bandín, para que lle puxeran solfa. Entón se iba lle canturreando e tal, copiando outro, tal, e iban composindo. Entón xa, eso xa non se perdía. Entón Xosé Bandín dou unha vida, púxome todo o que eu discurría en solfa, moito aprendín con ele. Naturalmente, porque era un homem autodidacta, sen profesor, sen solfas, todo de oído, como a ninguén lle dixo nunca nada, aprendeu a tocar coa esquerda,
chamaba a atención a postura das mans os dedos invertidos. O problema era que as gaitas tiñan que ser de encarga, non lle servían as convencionais, facíanlles os mellores artesáns, non quería outras. Antón Corral, Ricardo Portela, e outro que é Basilio Carril. Antes, coño, os fabricantes non coidaban a técnica da construcción de gaitas. Eu daban instruccións de como as quería, pero ainda así, ata que din con Antón Corral, non houve maneira. Outra das características, os instrumentos, a calidade, é moi exigente co ritmo, coa afinación. Enriqueceu o folclore con atrusos, acompañamento de cantos, traxes, alborada, de serán, cambio de instrumentos, pandeiro, pandeireta, cunchas, flauta, acordeón. Iso é así. E non só iso, é razón, é non só iso. Tamén dándolle sentimento e vida ás pezas, para ser de tocar, ou para ser de tocar. O seu desexo era chegar á xente, hai que agradar, comunicar, transmitir a mensaxe, en definitiva, a afinación, tempero, espírito feliz. Aire de festa, con música galega da boa, da nosa, da enxerre, este era o seu sentimento. Ora ben, o conxunto familiar. Tivo motivado a marcha de alunos anos 60, a emigración, o movimento social aí, os cambios, e, por lo tanto, abandonaron algúns. E depois tamén, nos 70, quedou máis en precario, porque o cuñado Alfonso Faruxa rompera un brazo, entón tiñan xa contratos feitos no verán, e non podían cumprilos. Un día dixolle Maruxa, José, non collas máis contratos, pero xa o que tes, eu comprometo, ensaiamos, ela escoitaba os ensaios, estaba sempre pendiente de coído, era na casa deles, e sabía todas as peças, sabía os ritmos, e tiña, claro, tiña dote para iso. Entón foi cando ela, con idea de cumprir estes contratos, compromisos, e dixo que non collera máis, hasta que buscara unha persoa que lle tocara o bombo. Entón empezou ela, claro, a ensayar, e vino que aquelo que non perdía mérito, que ainda ganaba. Aí, non o bolso de estilo, entón empezaron a animar, coño, isto vai ben. E foi así cando empezaron a xente a pedir que demos gaiteiro con señorita, con señorita. Neste momento, depois viñeron os rapaces, sinto Eva que non puido, Eva foi a única que non pudo tocar, nin a caixa, nin o bombo, nin os pratos, nin nada. Por qué? Porque era a maior e tiña que cuidar dos meniños. E depois viña Mario, viña Sandra, viña Pepe, claro, entón ela foi o único. Demais todos salieron a actuar. Pero, entón, naturalmente, un grande mérito que non teñen outro grupo foi que xa nos anos 70 foron os avanzados da igualdade da muller. A decir de Xosé, foron os primeiros en incluir unha muller no grupo, súa dona Maruxa. Unha vez, en Mazaricos, estábamos tocando e a xente comentaba, cando salimos nos ao portón, mira, un gaiteiro vestido de muller, un gaiteiro vestido de muller. Como un gaiteiro vestido de muller? Un ao palco, dixe, tende que dicir que é unha muller vestida, a ver se o digo eu. Era unha muller vestida de gaiteiro, non un gaiteiro vestido de... É distinto, unha muller vestida de gaiteiro. E dende aquela choviernos as contratas. E agora hai que dar un pouco de voz a Maruxa para rematar. O exemplo de Maruxa. Maruxa sabía ben que non se podía ser cohibida neste traballo. E non poñerse nerviosa. Ten que ser templada. Déxame que o diga eu. Dicía ela, hai que darse conta que é moi diferente estar abaixo que verte en riba do palco. Hai moita xente mirando,
criticando, e ten que ter unha certa personalidade, ten que ter un carácter, unha serenidade, saber estar e comportar. Eu fui moi criticada, pero como iba co meu home, resistía. Non pensei que foi fácil percorrer os camiños cos zapatos cativos que deixaban sentir cada un dos croios que había polo camiño, cargando co bomba as costas polos montes durante horas corredoiras para cantar a tocar a alborada e para pasar rúas. E depois, ao chegar á casa de madrugada, debía resolver os problemas domésticos dunha nai que ten fillos. E ainda aviar a vestimenta de todos para sair na próxima actuación, que moitas veces era apenas unhas horas despois. Pero se fose hoxe, volvía a repetilo. Non estou arrepentida. Moi ben, María. Tampouco Asados, Rianxo, en xeral, están arrepentidos de ter confiado en vós, querido Xosé e Maruxa. Así vos teñen expresado tanto en prosa como en verso, mas unha vez moitos veciños e admiradores e sobrinos aquí hoxe o estamos comprobando. Pero, quero rematar nesta ocasión, como vos vivides no Monte Grande, e ali vive tamén un fillo de Bandín, José Bandín, Camilo Bandín, bueno, vive temporalmente, vai e ven, está en Salamanca. Entón, mandoume unha poesía para vos. Eu, ao Camilo Bandín, mandar unha vez e disse, coi, pero teño tamén a facer outra, unha cousa breves. E di Camilo Bandín, pino manso, dos ollos esbocallados, cando miras a Rianxo, cando ollas cara Asados. Fronteira de terra e mar, cheiras a peixe loureiro, tes a rede nunha man, tocas ca outro pandeiro. Murmurio musical, Monte Grande, gaiteiro. Aquí Rosales de Asados, con recendo a melodía, un concerto aberto en flores, entre gaitas e tambores. No punteiro, alegría, no pandeiro, contracanto. Gaiteiro dos meus amores, Rosales en sintonía, dendo canto da alborada, atoserando solpores. Sodes retrato da vida sodes, Rosales de Asados, con recendo a melodía. Gracias. Moitas gracias, Jesús, por a intervención, por refrendar ese documento que no día se presentou tamén para reforzar, como en outras 29, a proposta para o nombramiento de fillos predilectos. Se me permite moi brevemente, vou facer uso deste último turno de intervención para tamén, como comentaba antes Jesús, ir máis polo lado persoal que o institucional, se me permiten, de todas as valiosísimas valoracións que distintas personalidades, entidades remitiron, ao cal les agradecemos profundamente o esforzo, quero animarlos a reflexionar sobre a que mandaban os integrantes, ademais alumnos, de Río de Anxo, as últimas frases que
como antes Lía dicía, debemos valorar o seu papel nunha sociedade que parece que non esquece o tradicional, pero que nós creemos que se esquece das tradicións. Por permiso da dos integrantes, enedería que efectivamente vivimos nunha sociedade que parece que se esquece das tradicións, na cal a memoria de fai uns anos, os que nos predecixeron, pois, a miúdo a esquecemos polo día a día, polo no que estamos. E ademais de todas as louvanzas que se fixeron sobre os rosales, eu creo que tamén teñen algo valiosísimo. Estou convencido que calquera dos que estamos aquí, cando escoita os rosales, o primeiro que llegan á cabeza é unha imaxe. A primeira imaxe que me dan á cabeza é unha festa daqui do Concello, particularmente na parroquia de Isorna, un grupo de homes e mulleres tocando, un home pequeneiro no medio que en determinado momento facía un xesto e todo facía un baile raro. Entón, ese tipo de imaxes, e pues, recordar tamén, supoño que moitos les pasará, as persoas cas que estábamos, algumas delas xa non están aquí, recordar os lugares nos que estábamos, que algúns sitios xa non hai festas. Eu creo que tamén é valioso, e cando un di un nome e lle ven á cabeza todo este tipo de imaxes, pois, reprendan o significativo destes nomes non só para a historia local, sino tamén para a historia persoal de cada un de nós, e iso tamén lle dá un valor extraordinario, non? Por tanto, si o Pleno así o decide, que os rosales pasen a integrar a lista de fillos predilectos xunto ca de fillos adoptivos do Concello de Rianxo, pois será un orgullo para todos e para todas, unha lista chea de homes e mulleres humildes, traballadores, traballadoras, que destacan polo seu papel na cultura galega, na cultura local, polo seu papel na defensa dos valores democráticos que todos compartimos, de igualdade, de justicia, de solidaridade. Por tanto, que teñamos unha lista deste nivel é un orgullo para calquera concello, e será un orgullo, por tanto, que os rosales tamén pasen a formar parte dela, para o cal o que se propón ao Pleno da Corporación do Concello de Rianxo é o seguinte acordo: outorgar o nomeamento de fillos predilectos do Concello de Rianxo a Orbite Eclíptica Miquéns Lustres, Maruxa Miquéns e Xosé Romero Suárez, a título póstumo, os gaiteiros, os rosales de Asados, polo seu labor no eido da música tradicional. Pasamos a votar a proposta, votos a favor, será aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Hoxe é un día moi grande, vámolo a celebrar. Non hai diñeiro que chegue no mundo para podervos pagar. Cando eu empecé, nunca puidera soñar de que este día nacera hoxe.
non só gracias ao Consello de Rianxo, e todos, cantos colaboraron, cantos axudastes, todos, e moitos que aquí non están, onde estea, é como se estiveran aquí, principalmente José Romero, meu home. Ele está aquí comigo, como se dixera, 70 anos juntos, noite e día, que máis vou pedir nesta vida ao lado dele, é os meus fillos, por nós, colaboramos todos por aí adiante, defendendo sempre o noso, para vivir a nosa empresa, é o noso traballo, é a nosa vida. Non podo pedir máis nesta vida cá, o que tuvemos. O pouco tempo que me quede, me faltan 2 meses para os 90, ojalá chega lá, acordareime de todos vos mentes viva, eu levarei todo comigo aquí. Porque estou creando moito todo o que me está dando a nosa familia toda, José Romero des días. Estás escoitando que só sei. Non vou chorar. Hoxe toca a mí tomar a palabra en nome dos meus 4 irmáns, que a emoción de saber que este é un día moi especial. Quero dicirles que é unha honra enorme estar aquí. Bo día a todos e todas. Esta é unha dedicatoria que fixemos meus irmáns e máis eu aos meus pais para demostrarles o amor que nos temos. E di así: hoxe toca-me a mí tomar a palabra en nome dos meus 4 irmáns, que a emoción de saber que este é un día moi especial. Quero dicirles que é unha honra enorme estar aquí para acompañar este reconhecimento cheo de significado para a nosa familia. E mentre falo, vene á cabeza, cando eu era nena, aquelas noites de ensaios na casa cos que eu quedaba a dormir. Eses momentos foron a semente do que hoxe celebramos. No día de hoxe, meus irmáns tocarán, e saberedes que van facer moi ben. Así que permitídeme que sexe eu que leve a voz. Eu non cheguei a tocar nos rosales, a vida levoume por outros camiños, pero sempre me sentín parte deste proxecto, dende a casa, dende os ensaios, dende a emoción de ver aos meus pais e aos meus irmáns construir algo tan único. Estou inmensamente orgullosa de representar esta familia, sabendo que, aínda que uns toquemos máis e outros menos, todos levamos dentro o mesmo ritmo. Queremos dedicar estas palabras ás 2 persoas que foron e seguen sendo o noso faro. O noso pai, José Romero, e a nosa nai, Maruxa Miguéns. O noso pai non está físicamente con nós, pero non hai día no que non o sintamos preto. En cada nota, en cada gaita, en cada recordo que hoxe se pronunciará neste acto.
A música foi a súa vida, e co tempo foi capaz de convertela nun legado que hoxe honra toda Galiza. Nesa música criámonos nós. Quen diría que aquel rapaz que fixo unha gaita con as canas e unha vexiga de porco acabaría sendo parte da historia da música tradicional galega. Pero para nós, os teus fillos, quedará sempre grabado algo máis simple. O orgullo que tiñas cada vez que subías a un escenario e o amor e paixón que lle puxestes a todo o que fixestes. Mamá, aquí estás hoxe, como sempre, firme, valente, sorrindo, que fostes pioneira cando era difícil serlo. Abristes camiño ás que viñeron despois e fixestes dos Rosales algo máis que un grupo. Fixestes unha familia musical. Grazas por ensinar con exemplo, por non ter medo, por demostrar que o talento e a forza non teñen xénero. Cando pensamos na vosa trayectoria, vemos días e noites de carretera, risas nas testas, ensaios interminables, o brillo nos vosos ollos cando a xente aplaudía. Vemos dous pais que deixaron pegada en Galiza, pero sobre todo en nós. Por iso hoxe, papá, mamá, queremos dicirvos algo moi sinxelo. Grazas por ensinar quen somos e de onde vimos. Grazas pola música, polo esforzo, pola valentía e por poñer o corazón en cada nota, en cada festa, en definitiva, en cada paso que destes. Ahora, grazas ao Concello de Rianxo por esta distinción que concede aos nosos pais. Un agradecemento moi sentido a Xosé Comoso e Xesús Santos por pensar neles e facer posible que hoxe estemos aquí celebrando música de Rosales. Grazas a Xaneco Tubío, presidente da Asociación de Gaiteiros Galegos, a Xosé Luis do Pico, directivo da Irmandade da Música Galega, a Xusto Ordóñez, porteiro do Vendega de Rianxo, por presentar a proposta e ao resto dos grupos políticos municipais que non dubidaron nin por un momento aprobar esta mención. Grazas tamén ao exalcalde Adolfo Muiños, que foi quen de mover todo para que por fin o Concello de Rianxo tomara a decisión de materializar este título no acto que hoxe estamos celebrando. Grazas tamén a Gustavo Couto, que fixo de interlocutor entre a Asociación de Gaiteiros Galegos e a nosa familia para organizar a mostra de música tradicional de pola tarde. Este acto, organizado polo Concello de Rianxo e pola Asociación de Gaiteiros Galegos, é máis que unha homenaxe institucional. É un abrazo a dúas persoas que fixeron historia dende a humildade, dende as aguas, dende un pequeno fogar convertido en museo vivo da nosa tradición. E a todos vostedes, grazas de corazón de parte da familia Romero Miguéns por acompañarnos neste día no que o orgullo non nos cabe no peito. Papá, onde esteas, recibe esta homenaxe como un agradecemento inmenso polo que fostes e polo que nos deixastes. Mamá, recibe ti tamén este aplauso, sabendo que cada un deles é unha forma de decir grazas. Moitas grazas.
Vannos tocar unhas pezas, varios fillos dos Rosales, algunha peza de repertorio, aguantade 5 10 minutinhos máis antes de marchar. Sentadiños, van entrar agora a fila. Varias veces que a frase de Xosé Romero era afinación, tempero e espírito de Galicia. Sin afinar non lles deixan tocar, por eso chisquillo de paciencia. Cando empecei no ano 62, ela tiña a morxa boa, quería cantar ben. Hoxe son moitos anos, porque xa sabedes que me faltan 2 meses para os 90. Entón, que emoción, me aguanto aquí, un e outro, con firme, con bicho toda a miña vida, vou a facer o que poida. Sempre co corazón para vos. Bueno, decidimos escoller unha foleada típica dos Rosales porque ao final moita xente vos dicirlle un himno, unha cousa triste, nos dicir unha foleada. Así para que cante Xarouxa e cantar todos, que é unha cousa alegre, non? Tristuras xa. Isto é unha festa unha foleada.
Outra. Estou pensando que podíamos... Cantamos aquela. Para todos. Cantademos os cantade e facede rir a xente. Cantademos os cantade e facede rir a xente. Que a vosa mocedade non vos ha de durar sempre. Que a vosa mocedade non vos ha de durar sempre. Eu xa non vou, eu xa non vou alá, que se me queres ver, tías de Viraca, tías de Viraca, tías de vir, eu xa non vou, eu xa non quero vir. Meu pai por me dar o dote, miña nai por me casar, meu pai por me dar o dote. Armaron unha disputa, romperon os pés ao pote. Armaron unha disputa, romperon os pés ao pote. Eu xa non vou, eu xa non quero vir, que se me queres ver, tía Cas de vir, tía Cas de vir, tía de Viraca. Eu xa non vou, eu xa non vou alá. Compañeiro, falo do corazón para todos, porque vos levo a todos aquí comigo, a todos, e máis os que non están aquí, están todos comigo igual, onde se encontren. Por aí. Sí, eso sí. Esta estaba... Esta que cantó Vera, somos ¿Qué? Esta que cantó Vera.